O rescate do Fondo Monetario Internacional non evita de momento sobresaltos económicos na Argentina. Nunha súa xornada, o peso depreciouse un 2,5% fronte ao dólar. Dende finais de abril acumula unha caída do 40%. Tanto o goberno como os analistas recoñecen que isto elevará aínda máis a inflación e ralentizará o crecemento económico. Ademais, a Bolsa de Buenos Aires viviu esta semana un mércores negro, cando registrou unhas perdas de case o 9%, a peor xornada en 10 anos. A economía argentina afronta unha notable deterioración no que vai de 2018 cunha depreciación da súa moeda que roza o 30% no que vai de ano, unha inflación moi por riba da prevista polo goberno de Mauricio Macri e unha coxuntura internacional que presiona os seus mercados. Un equipo desta casa estivo cun grupo de empresarios galegos residentes no país austral para que nos conten como lles está a afectar a eles esta situación. O préstamo de 50.000 millóns de dólares que o Fondo Monetario Internacional lle concedeu a Argentina parece non ser suficiente para calmar a desconfianza dos mercados e o peso á moeda local segue a caer en picado, máis dun 10% no que vai do mes de xuño. Isto xa provocou a renuncia do presidente do Banco Central e tamén cambios na executiva argentina. Os galegos residentes no país din que hai que ser cautos e agardan que a situación se normalice canto antes. A economía argentina está a sufrir unha forte desaceleración e a incerteza das últimas semanas prexudica especialmente o empresariado. Es un pouco por el tema inflacionario de la Argentina e las reglas de juego que hasta ahora tampoco son muy claras que digamos. Jorge Rodríguez de Caldas de Reis é fundador dunha importante cadea de confeitarías en Buenos Aires. Os anos de experiencia fan que combata a caída do 20% nas vendas con compras máis eficientes. Hacer inversiones un pouco máis voluminosas en cuanto a materia prima para cubrir un pouco los avatares de los aumentos. Cunha poboación acostumada a forrar en dólares, o inmobiliario é outro dos sectores que máis depende do prezo da divisa estadounidense. Un tipo de cambio oscilante e en plena constante suba nos descoloca frente a un mercado de clientes que tienen ingreso en moneda débil, como es la del peso nuestro. Aquel que sacó un crédito o está por sacar un crédito, de hecho lo piensa o quizás no lo saca, y esto afecta en la construcción. Todos superaron xa outros embates de economía argentina, e inda que son optimistas, agardan cambios en profundidade para que o país volva a ser unha potencia.